Boas tardes. Galicia segue mobilizándose para enviar axuda a Venezuela. Unha das tantas mostras de solidariedade que estamos vendo estes días está na Irmandade Asociación de Axuda en Vigo. Andrea Otero, como vai a recollida? Pois, Antía, moitos xa se animaron a vir ata aquí, ata Alcabre, en Vigo, para facer as súas aportacións. O punto de recollida está xusto enfrente da Igrexa de Xesucristo e van estar recollendo todas estas doazóns ata as 6 da tarde hoxe, o que máis se precise: material pros bebés, cueiros, leite, biberóns, toallitas, pero tamén, por suposto, medicamentos, ibuprofeno, paracetamol, antihistamínicos ou antiinflamatorios, tamén outros materiais sanitarios como gasas, vendas, alcohol. Toda a aportación é ben recibida hoxe aquí, neste punto que dicimos en Alcabre. Tamén esta Irmandade, por certo, hoxe está recollendo en Vigo, en Praza América. Grazas, Andrea. Noutros asuntos, a embarcación auxiliar do buque Irmáns García Nodal do Servizo de Gardacostas de Galicia rescatou onte pola tarde unha embarcación de recreo con 2 persoas a bordo que estaba á deriva e sen propulsión entre as illas de Ons e Onza. Conseguiu remolcala e trasladala de forma segura ata o Porto Deportivo de Marín, cos tripulantes sans e salvos. E hai moita preocupación no sector mexilloeiro da ría de Muros e Noia. Unha praga de cangrexos pateiros acabou coa mexilla de 25 bateas na zona do Freixo. Os bateiros de Esteiro e de Muros temen verse tamén afectados. Son as bateas afectadas pola praga de pateiros que devorou a cría de mexillón neste polígono situado preto da Illa da Creba, na ría de Muros e Noia. Detectei moito cangrexo, todo, tanto nas cordas como nas vigas, como por fora da batea, todo infestado de cangrexos. Cando levantamos caían a centos deles. Teño fotos de como empezaban a comer nas cordas, e empezaban de abaixo para arriba. Hai unhas 25 bateas afectadas pertencentes a 8 bateeiros. Cada unha delas ten unhas 500 cordas como esta, e todas están igual, prácticamente sen rastro de cría. E como podedes ver, non quedou absolutamente nada. E así, neste polígono, prácticamente quedaron todas iguales. Algúnha que pode ter un pouquinho máis, como podestes ver nesa, pero a maioría están peladas de riba abaixo. Antonio Formoso ten bateas aquí desde que se instalaron as primeiras hai 51 anos e di que nunca vira tal cantidade de pateiros. Comeron toda a cría de mexillón para a campaña do ano vindeiro. Para o ano que non temos campaña porque non temos que desdoblar. Se temos cría para esa campaña, non hai cría, non hai que plantar, non teremos campaña, claro. Polo momento, os polígonos mexilloeiros de Esteiro e Muros non se viron afectados do mesmo xeito, pero a preocupación é grande. Claro, nós temos bastante preocupación porque, bueno, na ensenada de Muros víanse manchas grandes de pateiros, entonces, bueno, non sabemos como vai, se van ir ao polígono, se non van ir, como vai evolucionar a cousa. Os prexuízos económicos son considerables. En cada batea apañan entre 80 e 100 toneladas de mexillón e a campaña do próximo ano dana por perdida. É día de ceos cubertos en gran parte de Galicia. Comprobámolo a través das nosas cámaras web. Isto é a rúa. Os termómetros marcan agora mesmo 24 graus. Mais fresco día na costa. No faro de Fisterra hai nubes e claros e 18 graus dos 19 que acadarán hoxe de máxima. Ceos pola contra totalmente cubertos e chuvia no norte. Ortigueira ten arestora 19 graus. Do norte ao sur, máis despexado, pero con nubes está Tui. 24 grados dos 26 que se agardan ali para esta xornada. E rematamos en Muxía, onde hoxe non pasarán dos 21 graus. E imaxinan ser mariscadores por unhas horas. En Muros, calquera pode probar a selo grazas a unha iniciativa dun grupo de mariscadoras. Adela, Ricardo, Divina e Loli forman parte do grupo de 9 mariscadoras profesionais de Muros que están detrás do proxecto Senda Salgada, financiado con fondos europeos. Poñer en valor todo este entorno no que traballamos, o noso traballo, tamén facer que isto genere uns ingresos para as persoas que o levamos a cabo.
En maio empezaron a actividade con colexios e agora con grupos pequenos de turistas. O punto de partida é o Muiño das Mareas e de aí a Praia de Anido. Por 10 euros, os maiores e 5 os cativos, os participantes teñen a oportunidade de experimentar o que é un día de traballo das mariscadoras. Os nenos, o tema de rastrillos pequenos e caldeiros, eso é o máis que lle chama a atención de toda a actividade e donde máis tempo pasan. E os maiores tamén lle gusta probar a gancha grande, meterse dentro da auga e, sobre todo, comprobar, non, como se extrae, o peso que ten as nosas ferramentas de traballo. Non temen que esta experiencia sexa un incentivo para os chamados furtivos de bañador, máis ben o contrario. Esa xente que leva marisco e non sabe os riesgos que ten para a súa saúde, nos llos vamos a explicar e seguramente non o volverá a levar. Ademais de converterse en mariscadores por un día, outra ruta explica o traballo portuario e na lonxa. E Vigo conta cun novo espazo artístico. Tinta Bella é un obradoiro no que calquera pode pintar. Non se necesita experiencia, só estar disposto a darlle saída á creatividade que cada quen leva dentro. Reyes e Karim son dous dos participantes nos obradoiros de Tinta Bella, un novo espazo artístico que acaba de abrir en Vigo. Aquí buscan darlle saída á creatividade de cada quen, máis alá da destreza técnica. Fun a clases de pintura e chamaba moito a atención. Pásalo ben, charlas entre amigos, sí, paseino ben. As persoas que queiran participar non necesitan experiencia previa. A pintura é libre e o propio proceso de crear e de expresarse é máis importante que o resultado final. La verdad que no pinto bien, pero solo porque me gusta. Es como para desconectar y puedes pintar lo que tienes en la mente, literal. Y al final creo que es lo más bonito de esta experiencia y de estas sesiones, el ver gente que no ha cogido nunca un pincel, ni nunca ha pigmentado colores, ni mezclado nada, y sale de aquí orgulloso de que ha conseguido hacer con sus propias manos algo bonito. No obradoiro achegan todo o material necesario, pincéis, pinturas, mandís e mesmo unha bebida. A creatividade xa é cousa de cada participante. Negreira retrocede ao medievo na súa feira do románico. A vila colle o último día desta tradición chea de espectáculos e artesanía. Demetrio Morenza. Sí, unha auténtica viaxe no tempo. Negreira baixa ata o século XIII para vivir esa época do románico, por eso aquí a hoxe ainda se pode disfrutar desta última xornada de diferentes postos, moita gastronomía, artesanía e tamén música de época polas rúas de cando en vez un dragón que sai para asustar os viandantes, e tamén hoxe é unha xornada especial para ver demostracións de cetrería. Por primeira vez esta feira que chega a súa edición número 19 trasládase de setembro, que era cando se celebraba, a esta última fin de semana do mes de xuño. Ya balance é moi positivo. Grazas, Demetrio. Ata aquí o Galicia Noticias. Quedan agora con Noelia e toda a información do tempo. Pasen un bo día.